Luz verde a subida do sol dos funcionarios. O goberno pacta con UGT XT, Comisións Obreiras, unha alza salarial que será efectiva este mesmo ano. Nova subida, pero neste caso só os funcionarios. Facenda pacta con dous dos tres sindicatos que representan aos traballadores públicos unha alza salarial do 9,5%. O acordo do goberno e UGT xunto a Comisión Sobreiras contempla unha subida de soldo ao longo dos tres exercicios, 2022, 2023 e 2024. A primeira subida do 1,5% farase efectiva este mesmo ano, o que suporá que os empregados públicos recibirán antes de finalizar este 2022 unha paga extra de máis de 500 euros de media. E así respondía a poboación ao coñecer esta nova. Pues a mí no me parece bien en un sentido, porque yo tengo la multitriba esa, la más, y estoy pasando mucha necesidad y para mí no hay subas. Los sueldos me imagino que suben los impuestos. Una cosa conlleva a la otra. Este lo, lo importante es que mejoren los servicios que ya existen, que, que estén mejorados, para que todos podamos gozar de... de de estabilidade. Mira, a mí por un lado pe me parece me ben, pero a subida ten que ser para todo o mundo, para tantos para os funcionarios como para os de baixo. E os políticos que se baixen o sueldo. é así. En vez de me de poñer tantos impostos e tanta tanta IVA e tanta historia, que baixen os impostos e que axuden a xente Ademais de incrementar as retribucións, o acordo entre goberno e sindicatos contempla outras melloras, como o abono íntegro da baixa por incapacidade temporal ou eliminar as restriccións que impiden a implantación dunha xornada laboral de 35 horas.